sencilla pero importante, ¿no? Porque estamos reparando unha das viviendas castrexas no xacimento arqueolóxico do Castro. Esta é unha vivenda que non habíamos feito nova, como reparado nova, como fixemos con todo o resto. Esta en aquel momento non estaba en mal estado, pero co tempo se deteriorou e estamos facendo unha modificación, cambiando e actualizando aquela vivenda castrexa. Tivemos que esperar por razóns meteorolóxicas, hace 2 semanas que empezamos. É un traballo lento e minucioso, porque queremos que os castros e as instalacións castrexas de Vigo teñan a mellor das atenciones.